Boas noites teñan todos. Neste pueblo tan respetado, presentámonos seriamente estas abogadas do Estado. Ruemos unha chamada e atendémola a primeira, porque se acumulaban os delitos no pueblo de Castiñeira. Quedámonos sorprendidas. Este pueblo tan honrado, pero teño uns mozos cos que hai que andar con cuidado. Non nos quedou máis remedio que vir con preocupación a adjudicar as condenas e os anos de prisión. Iremos un por un, pois son casos extraordinarios e ao final discutiremos o pago dos honorarios. Non lle digamos máis voltas. Sea a cousa como queira, esta noite imos julgar os mozos de Castiñeira. Empezaremos polo Samuel. Rapaz pouco sospechoso, pero acúsano dun caso que nos pareceu algo curioso. Foi unha rapaza á farmacia, solicitando o seu servicio, porque dicen que o Samuel é o mellor no seu oficio. Díxelle que acudía cun fuerte dolor de cabeza e pasou unha pa trastienda para lle facer a receta. Ao parecer a testigo debeuche quedar contenta, non quixo presentar cargos pola gestión tan atenta.